Cubrindo este cuestionario, a veciñanza de Xermade elixiu que actividade física quería practicar para mellorar a súa condición física e mental. Eu empecé pilates onte, a mí foi me ben, non tuve maniotas, nin tuve nada, entón seguirei a Casa da Xuventude de Xermade e os locais sociais das asociacións de veciños de Roupar, Momán e Piñeiro acollerán as clases de pilates ata o mes de xuño. En Xermade concretamente temos 13-16 eh, inscritos, en Piñeiro temos sobre 13-16 inscritos, 3 en reserva, en Roupar estamos a formar o grupo. En total, 60 persoas maiores farán exercicio co programa de embellecemento activo que promove o Concello coa chega da Deputación. maior se manteña en forma, como ben dixen antes, se manteña en forma e, e esteña entretenida e non teña tempo a, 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 aburrirse e a estar sola nos seus, nos seus domicilios tan importante no rural, no rural galego. De sobre todo levar a distintas asociacións eh, pois, actividades físicas e deportivas que mantenhan pois, activos tanto dentro do punto de vista mental como dentro do punto de vista da saúde, esa aposta que se ven facendo dende a área de deportes. A iniciativa súmase a máis dunha dúcia de actividades socioculturais organizadas para dinamizar a vida no municipio.